E seguimos a falar de axudas, pero agora de axudas locais, porque a segunda convocatoria de axudas para paliar a crise do coronavirus do Concello do Carballiño están xa en fase de publicación. Agárdase que este mesmo mes de suño poidan xa solicitarse. Concello do Carballiño informou esta mañá de que as bases para a segunda convocatoria de asudas a persoas afectadas pola COVID xa foron enviadas para a súa publicación nos órganos competentes. O alcalde Francisco Fumega falou nos oxe sobre esta cuestión, apuntando a previsión de que neste mesmo mes de suño xa se poidan solicitar. As, foron as, as bases foron remitidas para publicar na, na base nacional de subvencións E unha vez que se publiquen, serán remitidas ao boletín oficial do da provincia eh para a súa publicación. No momento en que se haián publicadas, pois eh todos aqueles que aspiran a ser beneficiarios da destas axudas, pois xa poden solicitalas estamos falando pois, dun, dun plazo corto, dicir, ao longo deste mes de, de xuño xa se poderán solicitar e axilizarase na medida do, do posible toda a burocracia para, para que podan acceder a elas canto antes. Son necesarias eh un aporte máis a outro tipo a outras liñas de axuda que proceden da Xunta de Galiza ou do, ou do Estado central e, bueno, pois é, o importante é ir collendo músculo para poder salir xa con forza ora no verán de, de, esa situación de crisis económica que nos afectou dunha maneira tan radical e tan rotunda no último ano, no último ano e medio. Estas bases presentan modificacións en canto a algúns requisitos solucionados logo de que houbese polémica na primeira convocatoria. Para esta ocasión están presupostados 300.000 euros cunha contía máxima de axuda de 1.000 euros por solicitante. O alcalde asegura que desta vez agárdase que haxa máis solicitantes froito de conversas cos sectores máis afectados. Bueno, son axudas que, que está aí a xente esperando por elas, é unha axuda que pode chegar a un máximo de mil euros por, por autónomo ou por establecemento, teñen unha cuantía considerable de 300 mil euros, porque é a, os fondos do Concello, e esperamos que cheguen pois a maior parte da da xente que a solicite. Modificáronse algunhas cuestións nas bases, como pode ser o que o feito de que, inda que non teña licencia fiscal no Carballiño, o, o, propietario, se si ten o establecemento, poda as igual, que se dirás a problemática eh, nas outras axudas, e algún tipo máis de matiz que que había que van a permitir que chegue moita máis, que chegue moita máis xente que, que na convocatoria anterior. Eso basicamente é produto de haber falado co ca, cos establecementos e cos autónomos que quedaron fora e de eh, tomar en consideración pois, as problemáticas xurdidas na anterior convocatoria.